porque na primeira metade de un pouco de sí en canto a xogo, pero hai que reconocer que o Belgrano como mínimo estragou duas boas ocasións, remates cruzados que se foron por Paulo Negro, por Paulo, e a verdade é que se alguén tivo a oportunidade de poder botar o partido con Pontevedra. Xa digo, desde unha primeira parte de partido na que a verdade é que o xogo foi moi táctico, apenas hubo líder de xogo, penso que no final sí estuvimos controlando moi ben o local, e as ocasións que hubo foron ante Mario Marco, un remate de cabeza e dous tiros cruzados que non tocaron a portería, e a partir de aí o partido, pues bueno, para unha segunda mitade que tuvo de todo, Pontevedra tivo a virtude de abrir o marcador, e cando mellor se poñen as cousas, por iso deu un paso adiante, atopou para chegar a esa área rival que nos dieron esa posibilidad, esa confianza, pero sí que se pode. E bueno, despois de entregar Mateo, seguramente a ocasión máis clara que tivo no partido, un tiro prácticamente a 2 metros de portero de Edu, atopamos o gol de Ande, que, bueno, para nós, por lo menos, é un botín importante, porque o resultado da esa mañá, evidentemente, a clasificación por la parte baixa apretábase, e matemáticamente para nós será unha certa incertidumbre, porque nas distancias de 9 puntos que quedan a xogar, despois da semana de hoxe, estamos a 8 da salvación, e por tanto a matemática non está confirmada. Un que nos sabe moito, porque ademais contra un equipo que evidentemente é importante na categoría, temos a porquía a súa clasificación dentro dos 4 primeiros postos perdido tanto no tempo, e a verdade, para nós en ese sentido non tiene sentido importante. Mostrarse conocer perfectamente o Pontevedra hasta o momento do sorteo, non? Escollindo que descargase que veía bueno, aí xogamos coa vantase, non? Porque teníamos algo filtrado, que nos referiu, bueno, xa de sempre, non? Porque non teníamos a tendencia moito máis clara a marcar na portería do norte que na de sur, e, bueno, eso é unha anécdota, la verdad que esas cousas quedou pouco, pero é unha maneira de xogar seguramente co intelecto que tivo o contrario, que tivo esa iniciativa, non? Pero bueno, xa digo, hoxe eu creo que precisamente que iso me pareceu que estuvo ben, para mí foi sorprendente, incluso me deixou un poquinho acomodado nos primeiros minutos de partido, porque o feito de xogar sin extremo esquerdo, de unha posición aí de Mourinho para a banda, a chegada de Bonilla, nos quedou certos problemas que tardamos con algún tempo asustados, e o feito de meter a Unión por dentro, xutar en eco, en definitiva, así que de verdad se viu que o partido estaba preparado por, bueno, por lo menos no que me deu a minha sensación, e a verdade é que, bueno, nese sentido o partido na primeira parte deixou un poquinho solo, porque foi extremadamente táctico, na segunda, pois deixou goles e